Prezadas amigas, moitas grazas pola vosa resposta ao meu convite. Faime moi feliz, despois de tanto tempo, ter este salón tan cheo. Mais de 100 anos separan esta tarde doutros seráns de encontros nos que falabamos de literatura e feminismo, de política e arte. Por este salón pasaron queridas artistas e amigas como Emilia Pardo Bazán, que regresa hoxe enchéndome de gozo, ou Lucrecia Arana. Tamén asistiron ás miñas xuntanzas Mariano Benlliure, Joaquín Sorolla, Daniel Castelao, Pablo Iglesias, Luis Morote. Entre todas e todos eles, un convidado de excepción, sempre presente, sempre solícito. O meu querido Alemanote, antigo preceptor e científico e desde hai séculos a fantasma do castelo, con quen permanezo morando dentro destes muros para min tan prezados. Aquí vivín os mellores anos da miña vida. Primeiro cos meus tíos Antonio e Zenobia e máis tarde co meu amado compañeiro Enrique Lluria. Hoxe, casi un século despois, regresan ao castelo aqueles momentos gozosos na compaña de amigas e compañeiras da escrita e da poesía. Hoxe, casi que un século despois, en este salón soarán de novo as voces das mulleres narradoras, poetas e feministas. Hoxe, casi que un século despois, o castelo está vivo e ruxe. Preséntovos a unha parte das convidadas. Sentéinas ao meu carón porque, como a mí, están sen estar de todo. Elas son Emilia Pardo Bazán, Rosalía de Castro, Pura Vázquez, Concha Castroviejo, Concepción Arenal, Filomena Dato, Juana de Vega, Xela Arias e Sofía Casanova. Pásolles a voz e a palabra. Esta tarde, no Castelo, acompañan a María Viñals, nenas e mulleres de Soutomaior, as súas veciñas. Para todas elas exixiu sempre a mesma educación e instrucción que a que recibían os homes, e a súa presenza neste salón é indiscutible. Elas serán as encargadas de porlle voz a fragmentos literarios das súas convidadas. E temos por aquí unha mensaxe da primeira, de dona Emilia Pardo Bazán. Prezada María, que placer volver a Soutomaior. Cantas tardes pasamos xuntas na Galería das Damas. Cantas conversas, cantos proxectos e cantos ideais compartidos. Eu que nacín na Coruña na metade do século XIX, devecía polos veráns nas Rías Baixas e polas fermosas estancias no teu castelo. Hoxe estou particularmente feliz. Semella, querida María, que por fin moitas mulleres acadaron a educación e instrucción que nos tanto proclamamos e exiximos. Mesmo voto, María. Todas as mulleres que esta tarde nos acompañan xa poden votar. O meu pasamento no ano 1921 impediume velo, mais gozo do prazer de sabelo conseguido. E gozo desta tarde e de compartila con todas vós. Eternamente agradecida polo convite. Ángeles Barreiro Sabajanes lee un fragmento de La Tribuna, de dona Emilia Pardo Bazán. A los pocos días supo Amparo, en la Granera, convento laico, donde nada se ignora, que Chinto andaba pretendiendo ingresar en los talleres de la picadura. Empezó a correr y a comentarse en la fábrica la leyenda del mozo transido de amor que por estar cerca de su adorado tormento se metía en los infiernos del picado, en el lugar doliente, a cuya puerta hay que dejar toda esperanza. ¿De qué manera se las compuso Chinto para lograr su deseo? No hace al caso. Lo cierto es que obtuvo la plaza y que Amparo se lo encontró frecuentemente a la entrada y a la salida, triste como can apaleado por su amo y sin que le dijese nunca más palabras que «Adiós, mujer, vayas muy dichosa».
Queridas amigas, moza vivín en Santiago. Queridas amigas, non estivera nunca nun castelo. Nacín na entrada a Compostela de fidalga solteira e xa moza vivín en Santiago e en Madrid na planta baixa dun edificio da Rúa Ballesta. Nada máis lonxe dos luxos dun castelo. Tiven o meu pasamento cando ti, prezada María, cumprías 10 anos, polo que tampouco tiven a oportunidade de compartir contigo conversas e xuntanzas, nin de asistir, como a Emilia e tantas de nós, ao día histórico da aprobación do voto feminino. Canto proclamei a miña liberdade e a de todas as mulleres. A nosa liberdade foi a lei que rexeu o meu destino, como aos meus pensamentos. Por iso o encontro desta tarde é para min tan emotivo. Carmen Álvarez Domínguez ponlle voz a Lieders, de Rosalía de Castro. Cando os señores da terra ameázanme cunha mirada ou queren marcar a miña fronte cunha mancha de oprobio, eu ríome como eles rinse e fago en apariencia a miña iniquidade máis grande que a súa iniquidade. No fondo, con todo, o meu corazón é bo, pero non acato os mandatos dos meus iguais e creo que o seu feitura é igual ao meu feitura e que a súa carne é igual á miña carne. Eu son libre. Nada pode protexer a marcha dos meus pensamentos e eles son a lei que rexe o meu destino. Nunca puiden imaxinar estar nunha xuntanza como a desta tarde. De feito, agás os anos que vivín no exilio, pouco saín da Coruña, onde nacín, onde tiven o meu pasamento e onde recibín o convite. Cando souben que estaría Concepción, con quen tanto colaborei e de quen tanto aprendín, levei unha grande alegría. Mais non foi menor a ledicia de compartir salón con Rosalía, Emilia, Xela, Concha, Filomena, Pura e Sofía. E sobre todo contigo, María, con quen comparto o título nobiliario, a pesares de que nunca gostei deles. Como non gostei de reis nin de tiranías. Mais no teu castelo, querida María, o ar é doce e tépedo, e respírase amor e poesía. Do primeiro eu tamén moito sei, da segunda menos. Esta tarde vou no compensar escoitándovos. Rita Míguez de la Iglesia achéganos un fragmento do discurso á raíña Isabel II, de Juana de Vega. Una gran parte de los españoles, señora, no tiene casa, ni vestido, ni medio alguno para subsistir, sino el escaso jornal fruto de un trabajo penoso, y aún se reputa afortunado aquel que pueda asegurar por este medio un pedazo de pan negro y un montón de paja en una choza miserable. Si yo me hallase colocada en la elevada posición que vuestra merced ocupa, con las ideas que tengo, consideraría todo gasto superfluo como una falta, por tener obligación de acudir los reyes a las necesidades de sus súbditos, que son los que con su sudor lo sostienen. Boa tarde a todas. Son Filomena Dato e non podo máis que agradecer o día doxe, rodeada de vellas e novas amigas. Cantos recordos e xuntanzas e loitas compartidas. Eu, como a Rosalía, nunca estiven nun castelo, mais na casiña paciega de San Vicente de Maruxo vivían como se estivesen nun. Cada ano, dende Ourense, onde nacín en 1855, ia pasar alí os veráns, fuxindo da abafante calor. Tamén como a Rosalía,
Que ledicia compartir esta tarde contigo. Representei xunto a ela a lírica do feminismo do século XIX. Que lonxano que semella todo hoxe. Mais a nosa voz pervive grazas a vos. Escoitamos a Teresa Vidal Vázquez coa lectura do poema A Galicia, do poemario Follatos, de Filomena Dato. Nobre Galicia, singular matroa de espiñas e loureiros coroada, quixérate cantar na illa dourada e non te sei cantar. Patria, perdoa, perdoa esa canción apasioada que rinca a prove lira, non é digna do esplendor da túa coroa. Grande é o sol como a túa gloria grande, brilante cal súa luz túa gloria pura, xigante como a del túa hermosura. Teus doces trovadores que cantan as súas glorias son paxaros cantores que gaban dese sol os resplandores. Poucas veces me sentín tan feliz e agradecida como esta tarde. Síntome incluso unha muller nova, a pesar de ser, despois da miña querida amiga Juana, a máis antiga, no que en data de nacemento se refire. Nunca puiden imaginar compartir unha xuntanza como esta, ao carón das que viñeron detrás de min e que fixeron e fan grande a nosa historia. E gosto deste castelo, tan preto de Vigo, onde os meus restos descansan. Mais só os meus restos. Eu non. Eu estou aquí con todas vos. Como a María, a quen agradezo profundamente o convite. O turno das máis pequenas. La educación de la mujer, de Concepción Arenal, soa así na voz de Sara Rodríguez Rodríguez. Es un error grave de los más perjudiciales inculcar a la mujer que su misión única es de esposa y madre. Lo primero que necesita la mujer es afirmar su personalidad, independientemente de su estado, y persuadirse de que, soltera, casada o viuda, tiene derechos que cumplir, derechos que reclamar, dignidad que no depende de nadie, un trabajo que realizar e idea de que es cosa seria, grave, la vida y que si se la toma como un juego, ella será indefectiblemente un juguete. Querida María, chegoume o convite a Madrid e non podía crelo. Grazas por lembrarte de min e convidarme. Non é doado que te recorden cando a túa vida transcorre tanto tempo no exilio. Regresar ao verde e as letras é un soño. E a pedra, esta pedra húmida e gris que tanto me lembra as rúas de Compostela onde nacín. Estar aquí esta tarde é revivir e volver á infancia, como se nunca tivera marchado. Nin eu, nin as miñas verbas, que entrego vos a todas vos, queridas amigas. Convidamos agora a Carla Rodríguez Rodríguez a iniciar a lectura dun fragmento da novela Víspera del odio, de Concha Castroviejo. Yo los oía en la noche, a mis padres, mientras andaban por la habitación. De cualquier cosa que hablasen, mi madre le hablaba a mi padre con una dulzura y un amor que no era lo propio de ella. Y no es que fuese áspera con él, que no lo era, ni cuando le daban sus cóleras de celos, pero allí le hablaba de otra forma. También los oía, aunque cerraban la puerta en su alcoba. No distinguía las palabras, pero los oía, y de allí la voz que me llegaba de mi madre era la de una mujer distinta a la que conocía yo. Prezadas amigas, que prazer compartir este serán con todas vós. Pasei tantos anos fora da terra que o convite de hoxe neste fermoso castelo é un agasallo. Como poeta,
Non podo deixar de expresar a miña emoción sen salientar o recendo da erva, o gris perlado da pedra e o canto dos paxaros. En canto volva a Ourense, hei de contarlle todo á miña irmá Dora, sen que falte detalle. Un día como de hoxe, rodeada de todas vós, admiradas amigas, é imposible de esquecer. Así soa A saudade e outros poemarios de Pura Vázquez na voz de Marta Caramés Amoedo. Hoxe vides a darnos a vosa tremeluz. Vermeluz vos diría se non vos ofenderades. E aquí, no 20 século do mundo, nun museo de arte tan antergo, quase como a mesma vosa historia. Canto tempo sen pasar nada, e cantas cousas bonitas acontecen nun mesmo ano. Hai ben pouco, celebraba con todas vós o Día das Letras Galegas, e hoxe celebro unha tarde de letras galegas, de voces ausentes que, por mor da escrita e da poesía, podemos xuntarnos, como se fose un día calquera, como se ningunha de nós marchase nunca. Tampouco son de castelos, mas este é impoñente, case que máxico, que é, senón maxia, poder xuntarnos todas neste salón esta tarde, que é, senón maxia, os camelios que o rodean. Lembro ao contemplalos os meus versos de camelias para elas. Que fermosa flor a camelia, que fermoso este serán de letras e versos. Achego vos os meus esta tarde, como lembranza dun momento inesquecible. Xela Arias e o seu poema Intempériome por Aldara Cabaleiro Vidal. Hasme oír, agora busco que conxugues ben o verbo dos posibles e que ti esquezas esa radio de cousas previas amarrada sempre aos pensamentos. Hasme oír, déxate que te percibas a ti, tamén ti atropelada das palabras a procura de trazos que nos describan. Levo máis de medio século en Polonia e tampouco eu podía imaginar que ata alí chegara un convite para volver a Galicia, terra da que marchei sendo moza e a que sempre quixen voltar. Tampouco pensei volver desfrutar de xuntanzas como as que compartimos hai tanto tempo, queridas Filomena e Emilia. Que prazer o reencontro. E que prazer estar neste pazo, querida María, que tanto me recorda o pazo de Almeiras onde pasei a miña infancia. Confésovos que daría calquera cousa por non ter que marchar. E rematamos este primeiro bloque de lecturas a cargo de Nenas e Mulleres de Soutomaior con Valeria Narciso Orellana, que nos achega Quero Galicia no teu adorado seno de Sofía Casanova. Quiero Galicia en tu adorado seno, mi tristeza cantar. Tú que vives cual yo desventurada, tú me comprenderás. Nos encontros organizados por María Viñals non faltaba a música e a potente e brillante voz da súa amiga, a gran cantante lírica Lucrecia Arana, traspasaba estas férreas paredes do castelo. Imos viaxar no tempo da man doutra gran soprano, Esperanza Mara, que conta cun gran prestixio no panorama galego actual e que compaxina a súa parte artística coa docencia. Escoitamos xa a Esperanza Mara e o poema Rosa de Abril, de Rosalía de Castro.
No mes das flores nacín, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por iso me chamo Rosa, mais a do triste sorrir, con espiñas para todos, sen ninguna para ti. Des que te quixen ingrato, todo acabou para min. Eras ti para min todo, miña drolla e meu vivir. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas, di? Cando sabes que morrera por te contemplar feliz. Duro cravo me encravaches, con ese teu maldecir, con ese teu pedir tolo, que non sei que quer de min, pois dinche, canto dar pude, avaricioso de ti. O meu corazón che mando unha chave para o abrir. Nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Nos nacen, nubes das flores nacen, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por iso me chaman Rosa, mais a do triste sorrir, con espiñas para todos, sen ninguna para ti. Des que te quixen ingrato, todo acabou para min, que eras ti para min todo, miña gloria e meu vivir. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas, di? Cando sabes que morrera por te contemplar feliz. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir. Nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Des que te quixen ingrato, todo acabou para min. Duro cravo me encravaches, con ese teu maldecir, con ese teu pedir tolo, que non sei que quer de min. Pois dinche canto dar puiden, avaricioso de ti. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir. Nin eu teño máis que darche, nin
María Viñals tamén quere que acompañen neste encontro literario as autoras que a día de hoxe representan boa parte do panorama literario e feminista galego. Elas son Isabel Blanco, Silvia Penas, Inma López Silva, Silvia Cernadas, Ana Figueiredo, Elvira Ribeiro, Ledicia Costas, Regina Vega, Arantxa Portavales e Ledicia Costas. Todas elas van a chegarnos un fermoso agasallo, a lectura dun fragmento da súa autoría. Ten a palabra Isabel Blanco. Só a miña nai tiña lugares predestinados na casa. Refírome a que eran terreos que te pertencían, pero non porque os conquistase, sino máis ben porque lle eran propios, como se correspondésenlle, como se herdáseos, como se non poidese rexeitalos. Se o facía, se tentaba rexeitalos, soaba a voz azul uniforme, que é a voz máis idónea para os rexeitamentos. El, que sempre decía que todo era del, a cociña non a pisaba. Calquera cousa que el quisese da cociña lle atraía a miña nai sobre unha bandexa cun pano con bordo de puntilla, a xogo co mantel e os 6 panos de mesa. A min gustábame a cociña. Podería ter vivido sempre nela. Por iso, ao principio, pensei na sorte que tiña a miña nai por estar tanto tempo na cociña. Envexaba por os fornelos quentes, polos aromas, a coandro, a canela, a leite fervido, a froita, a pan tostado e a guisos, pola xanela sempre aberta e pola despensa, onde se almacenaban víveres como para pasar unha guerra, ou 2. Eu podería vivir sempre na cociña pola despensa e pola calor. E entre tantas bondades, non advertín que a cociña era para a miña nai un substrato de servidume, campo de traballos forzados e galera. Galera real, galera galocha, galera grosa, galera de 30 bancos ou de 29, galera de boa boia, galera bastarda, galera sutil, galera de forzados, galera de remos en selos ou media galera. Unha aclaración. A lista de galeras non tiña pensado facela porque non é algo que me interesase o máis mínimo, pero a nomealas resultou inevitable e conveniente, creo, porque a galera da miña nai non era unha galera calquera. Agora doume conta de que era, case sen dúbida, a galera sutil, a dos remos sinxelos, para un navegar interminable, sen destino, sin porto nin acubillo. Ela remaba e desaparecía. Desaparecía perdendo terra, aquela terra que me unía a min, ao continente. Tamén desaparecía polo corredor. Convosco, Silvia Penas. Apenas ceo. Nin pena, nin medo. Apenas ceo. Nin presidentes, nin guardiáns da vergoña, apenas ceo. Nin castigo, nin ruínas entre as ruínas, nin traballo a forza, nin mentirlle o cansazo das mans. A man sabe, a man entende, a man pensa. E por riba das mans, ceo. Apenas ceo. Nin soidade, nin pobreza contra os cristais dos coches, fame e motores ao mesmo compás fronte ao inverno amortallado, nin arames esburacando a atmosfera e todos os seus conxuntos de membranas esféricas e repetidas. Apenas ceo, nin o espolio das casas que un día, nin éxodo, nin desarraigo, non existe refuxio que poida pronunciarse sen pensar na morte. Apenas ceo, ven, acércate agora, entretece a túa tristeza na miña saia abanada polo desexo da chuvia. Non é a decisión dos deuses, esta tumba de asfalto, rochas, poeira e nocturnidade premeditada. É apenas ceo. Nin carencia, nin rastros daquela ira contra os pasos. Apenas ceo, bañándonos de vento, para baixar despois a brindar polo verán e o ceo, e a viaxe e o ceo, e a fraternidade e o ceo, e os povos, e todos os rituais contra a sequía e tamén o ceo.
nin o ouro de Roma caendo a cedo en riba das horas, nin as carruaxes con especias das Indias empoirando a catástrofe, nin o penúltimo alento do rinoceronte, nin o corno do elefante, apenas ceo. Apenas levantar a vista é ceo, apenas empuñar a vista é ceo, empuñar o fondo dos ollos é ceo, erixir os estandartes da beleza contra o ceo, un combate de precisión coa verticalidade enarborada unha bandeira que non é abanada polo vento, unha bandeira que é en si mesma o vento e o ceo, unha bandeira de ceo, de apenas ceo. A partir deste verso, o resto é ceo. Con todos vos, Ima López Silva. A Elena gustaríalle que agarrasen por detrás, lle bicasen o pescozo e lle bisbasen no oído "quero morder aí". Pero non ten máis que a ese pai morto hai pouco, ese marido que fuxiu, a filla, un traballo polo que outras matarían e ela xa non. Esta é a súa historia. Hoxe, como sempre, Elena comprobou ao erguerse que segue usando só a metade esquerda da cama. Adoitaba pensar que o divorcio lle chegaría por causa dela mesma, por exemplo, polo momento en que o seu home tivese demasiadas certezas. Por ese día en que Miguel lle fixese un par de preguntas e ela tivese que contarlle unha serie de verdades. E, porén, as cousas que facía Elena permaneceron sempre nunha dimensión diferente do resto da súa vida, ata que acabaron sen que soubese exactamente como foi que as deixou ir. Está convencida de que aínda é hoxe o día en que Miguel segue sen saber que, en realidade, estaba viva grazas aos seus segredos. Seguramente imaginaba moitas cousas, pero non sabía ata que punto a vida era todo o de fora da casa. Alguén que tamén a agarraba por detrás e tamén a mordía, que tamén ocupaba unha cama canda ela, empregando os dous lados indistintamente. Alguén que tamén lle dicía que era excitante, fermosa, distinta. A pesar do amor familiar, da vida con Amanda e con Miguel, das fins de semana de excursión, das tardes de praia, das noites de cea romántica, das vacacións en Lanzarote, a pesar da felicidade. Esa, a felicidade, converteuse a Elena nunha especie de enfermidade crónica, deitada todas as noites ao pé dela na cama enorme que mercaran con tanta ilusión co primeiro soldo de Miguel. E un día el marchou. Non podo máis con esta vida, díxolle. Pero quérote bastante. Bastante. Elena quedou supurando toda aquela felicidade, chea de rabia e perdida, insípida. Un día destes haberá 12 anos diso. Silvia Cernadas. A literatura médica decimonónica, e mesmo a de comezos do século XX, defendía principalmente a inconveniencia de que as mulleres exercitasen as súas capacidades intelectuais, xa que, segundo eles, isto minguaba a súa verdadeira función na sociedade, a tarefa procreadora. Mentres os homes son creadores, as mulleres serían reproductoras. Daquela, pretender converterse en creadoras implicaría unha rebelión contra a propia natureza e orixinaría, en consecuencia, enfermidades especificamente femininas e incluso sociais. Neste contexto, no que unha muller escritora ou artista era contemplada como un produto de degeneración, hai que comprender a situación marxinal a que tiveron que enfrontarse Rosalía de Castro, Concepción Arenal ou Emilia Pardo Bazán. A loita das mulleres pola emancipación é a que provoca todas estas reaccións por parte da comunidade científica. A ciencia é a outra gran fonte de autoridade da que bebe o antifeminismo, pero a diferenza da relixión resultaba moito máis acorde cos novos tempos. Con vostedes, Ana Figueiredo. Abrindo melóns. Melón número 1. O varón traballador. Poñémonos en situación. A ver a cousa dun ano.
Pouco despois daquel primeiro confinamento total que nos pechou nas casas durante varias semanas, unha amiga e máis eu quedamos para tomar un café e falar nun bar da zona bella de Santiago de Compostela. O bar ten un xardín e unha terraza e sabémonos febles pola situación pandémica. Escollemos ficar a ceo aberto. Daquela, o emprego de máscaras aínda era opcional nos exteriores. Na mesa ao noso carón había unha persoa, varón, empregando un ordenador portátil. O caso é que a miña amiga e máis eu empezamos a falar e con emoción de poder ter un anaco de normalidade, os pensamentos foron encadeando palabras e reaccións que cada vez eran máis evidentes. Nomeadamente, falábamos en voz alta. Non facía falta facer un esforzo para escoitar as nosas conversas. Naquela terraza, o varón e máis nós éramos os únicos habitantes. Chegado un momento, o home chamou por nós. Perdoade, non é por molestar. Sempre o é. Sempre que alguén empeza unha conversa deste xeito, ten unha intención bastante clara de molestar, porque está sendo molestado na súa cosmogonía. Pero é que eu estou traballando, a ver se falades máis baixo. E aquí empezou todo. Deixo-vos con Emilia Rivero. Romance da musa do pescador. Ollo entrebón a amencida, gardo a lúa no meu lenzo. Son o urro da buguina, son a onda e mailo merlo. Fuxo veloz da saudade, malia a calixe no leito. Son a mesma duna viva escorregando entre os dedos. Son a que conduce os peixes ao teu colo lamacento. A que se move lixeira e infunde forza no remo. Son esa que ves na noite, ese alustro e ese vento. Son o teu mar, o teu útero, a miña pube, o teu centro. Son a que ri, a que danza. Son a raíña e o cetro. Ando, busco, fago, vou. Digo, marcho, abro, acendo, movo, arrastro, furo, sigo, ouzo, falo, non espero. Son a que descalza vai desafiar nevoeiros, arrombar días salgados na gaveta dos desexos, cubrir de nácara fina cada bico do meu peito. Son a que racha coa man o calmo manto do ceo, a que trae o vendaval, a que atrae o barlovento. Son a que leva nas branquias toda a furia dos océanos e deixa liques de sal pendurados nos piñeiros. Se alguén me ve na xanela, pode pensar que eu espero. Mais teño unha luz que aluma o que de min hai por dentro. Poño, tiro, tomo, dou, miro, salto, voo, fecho, volvo, gardo, subo, quito. Loito, amo, non espero. Con todas vos, Resina Vega. A tardiña do luns 30 de agosto de 1943 vai calor, unha calor do fin do mundo. A nai ten un encargo para el, unha misión, tornar a auga para a súa veiga, ali, na poza do Rocío. No fondo do lugar, naquela poza de auga lamacenta patrullada polas cobras. Ten que abrir coas súas manciñas o barro suave, remuñar ali e cambiar o sentido da auga. El como garragullas do circuito, no dedalo dos campos. O millo está a piques da colleita, gústalle ver as espigas agochadas entre os talos, nos petos verdes desde os que asoman as súas melenas de fíos vermellos. Pasea entre a leira, as plantas son tan altas que probablemente chegarían ao ceo, a casa do xigante, se non a abatese a boca da foufiña de aquí a pouco. Tapa un ollo e ve as ringleiras que forman unha liña de fuga, un esplendor xeométrico, o mundo sometido á disciplina, o mundo de soldados verdes que poden atacalo co seu gume afiado e a aspereza pegañenta das súas follas. Colle medo, quere sair desa leira chea de ameazas. Corre cara a poza, ramuña na terra, abala as pedras que atúan, retira os farrapos que entullen, comeza a sair auga, primeiro como un breve regato que a terra bebe como se fosen ouriños, despois como un café avolto en que flotan partículas de pó.
xa logo como un torrente que se apedera das cicatrices do terreo. As plantas rin, ve a rir, espreguizarse o contacto da auga fresca. Son o gardagullas do circuito, di para sí, cheo de facenda. Con todos vostedes, Arantxa Portavales. Silencio. Ose, unha das irinas romanesas, pediume que lle aprendese a facer uns ovos fritos, como se fose necesaria unha receita ou algo así para fritir uns simples ovos. Eu non os aturo, séntanme mal, sobre todo de noite. Sabes que nunca fun moito de comer e aínda menos de cear. Lembro aquelas ceas en que ti falabas e falabas sen descanso mentras mamá servía a comida. E o que mellor lembro é que ela non falaba. Mamá era a raíña do silencio. Sempre o foi. Lembro aquela cea, despois de que ela me dese un sopapo e me mandase arriba para ducharme. Lembro esa tarde. Oxalá puidese esquecela, oxalá agora escoitases esta mensaxe. E penso que se agora me atrevo a contarcho é precisamente porque sei que non a escoitarás. Aquel día ti estabas na ferraxería. Eu fun buscar a Inés a súa casa para argallar algo pola festa do noso aniversario. Facíamos 16. Non estaba. O tío Paco díxome que a tía levara a Inés ao oculista, a Pontevedra. Non fixen nada, papá. Xúrocho. Dicen que marchaba, pero agarroume por detrás. Díxome que era unha nena moi mala, que xa era tempo de que fose boa con el. Eu non quería, papá. Ti sabes o grande que é. Eu quería berrar, pero non puide, de verdade que non. Tapoume a boca. Faltábame o aire, os pulmóns. Estaban a piques de estoupar. Cando rematou, díxome que fose para a casa, que non dixese nada. Mamá estaba na cociña a planar patacas. Eu boteime a chorar e conteillo. Por que a ela, por que non a ti? Cruzoume a cara dunha labazada. Puta, non es máis ca unha puta, dixo. Pero eu non quería, mamá. Sube para arriba, lávate e non contes isto máis. Ceamos mentras ti falabas e falabas. Había ovos fritos, patacas e o seu silencio. Mamá era a raíña do silencio. E con todas vos, a dobremente presente, Ledicia Costas. Fálanme oído e son máis de unha. A conciencia da miña nai, a voz da miña boa, o se soñei que estaba viva, pero aparecía con cara de morta. As palabras desgarradas das que me escoitan. A moitas outras non as coñezo de nada, pero sei que teñen 14 cordas vocais. Todas elas recítanme versos de lobisomes e de mundo. Tantas voces levo ao lombo, mulleres de palabra viva, mulleres de carne, que ás veces nacenme estrelas no corazón. Escoitoas en estéreo. Teño o costume de falarme a vez, unhas sobre as outras. Son surtidoras de verdade. E eu sempre quixen volver a 1990 para poñer a barriga ao aire e pegarlles antenas aos insectos. No 1990 non existe o mal tempo. Hai un sol que loita e un invernadoiro grande no que as mandrágoras aprenderon a cantar porque non aturan tanto berro. A min pásame igual. Adoro as señoras que camiñan en voz baixa e a roupa silenciosa das trandeiras porque cheira a auga de Colonia. Viaxar no tempo é esquecer e escribir poesía para non morrer de frío.
Moitas grazas ás 9 e moitas grazas a María Lapido, autora das fermosas ilustracións que representan as escritoras contemporáneas de María Viñals e a outras grandes mulleres autoras. Moitísimas grazas tamén por acompañarnos a Edurne Baines, responsable da editorial Belagua, a libreira Mercedes Corbillón, a Mariana Carballal, atriz e representante en Galicia de Clásicas e Modernas, a Fátima Anjo, presidenta de Clásicas e Modernas, que tamén nos acompaña, e tamén amosar o agradecemento ás escritoras que prestaron as súas voces para sentir máis de cerca as grandes escritoras, e tamén a Ilma e a Fátima, as nosas intérpretes de lingua de signos que nos acompañan esta tarde. E de novo, deixo-vos coa voz, coa música e coa maxia de Esperanza Mara.
sombras. E agora ten a palabra a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Querida María Viñals, te preguntarás que facemos esta tarde de novembro aquí no teu castelo, neste castelo de Soutomaior, que se construíu alá polo século XII, pero que ti encheste de cultura, de igualdade, de liberdade, de mulleres, que ti encheste de mulleres nun castillo que sempre fora de homes, onde sempre mandaran os homes, e chegaches ti, e chegaste poderosa, e chegaches libre, e xunto a ti tantas mulleres que hoxe están aquí, sentadas, grandes mulleres da cultura, grandes escritoras. Nós somos as herdeiras, as túas herdeiras e as súas herdeiras. Somos as mulleres que neste século XXI podemos seguir alzando a voz porque outras como vos a levantachedes antes, o fixechedes en tempos duros e difíciles, pero valentes. E hoxe estamos aquí para celebrarnos, para celebrarvos, para celebrar as mulleres libres, as mulleres fortes, as mulleres rexas, as mulleres guerreiras, as mulleres de onte, as de hoxe e as do mañá, a todas as mulleres. E o facemos como xa o facían as galaicas fai 2000 anos, que se sentaban en casas circulares para falar do que importaba. Falaban da vida, falaban de comer, falaban de beber, falaban de nacer, falaban de morrer, falaban da estructura da vida. E como fixeron logo outras tantas mulleres, moitas veces se reunían de forma pública e visible, as menos das veces, porque non podían, pero sempre se reuniron e sempre argallaron, que palabra tan fermosa, argallaron liberdade, argallaron voces de mulleres para reclamar o que esas mulleres querían ter, que era unha vida plena, unha vida que elas decidiran, unha vida onde poderan ter todos os poderes, o poder todo, a metade de todo, e se reunían e argallaban e escribían manifestos e loitaban polo voto, e si se reunían as sufraxistas, a facían a veces a escondidas e outras veces o facían en reunións públicas e abertas como esta que hoxe estamos tendo. E foron capaces
de conquerir o voto, e foron capaces de conquerir que as mulleres foran a universidades, sí, só fai 100 anos que chegamos ás universidades, María, e conqueriron que as mulleres escribiran, e que foran as máis grandes escritoras e que publicaran, María, sí, conseguiron que publicaran, e conseguiron tamén que as mulleres chegaran á política e poderan ter capacidade de decidir, e tamén que lideraran empresas, que foran as mellores libreiras de Galiza, sí, e as mellores editoras de Galiza, sí, eso conseguiron aquelas mulleres que se reunían, argallaban, tecían e fiaban, e conseguiron tamén esas mulleres mandar sobre o seu propio corpo. E esas mulleres tamén conqueriron que a súa voz poidera soar no espacio público, ocupando espacio público. E iso facemos hoxe aquí. María, que queres? Porque somos así, porque non nos vai a calar ninguén. E temos a grandes argalladoras, como Isabel Blanco. Sí, a coñeces ben, porque escribiu sobre ti e sobre o alemanote, ou Silvia Cernadas, que recuperou a túa voz e a túa historia, María, que estaba silenciada, que estaba enterrada, que estaba oscurecida por aqueles que non queren que as mulleres teñan voz, se poñan de pé no centro, como ti, como elas fixeron, como todas elas fan hoxe. E estamos aquí con estas mulleres de Soutomaior, deste concello de Soutomaior, onde está este castelo e toda a súa historia. E estas nenas de Soutomaior que vos leeron a todas, que vos puseron voz, unhas e outras. E estamos aquí, María. E hoxe tamén imos escribir un manifesto, porque si imos cenar, María, como facías tú, coas túas amigas, imos cear, imos traballar, imos charlar, imos debatir, incluso mellor, imos non estar de acordo en todo, porque as mulleres tamén reclamamos que somos diferentes, diversas e distintas, pero queremos construir un mundo para nós, María, que todavía non creas, nos queda moitísimo por conquerir, é difícil. Nestes momentos aparecen voces que non nos gustan nada, por eso estamos aquí. E imos a escribir, e claro, María, non podíamos estar no teu castelo, neste salón que é teu, sin ter unha voz maravillosa dunha soprano, igual que ti tiñas aquí tantas veces, porque as mulleres tamén fan música, non só interpretan, tamén compoñan, xa sabes, que moitas veces compoñían elas, pero firmaban eles, pero elas compoñían. E estamos aquí con Clásicas e Modernas, María, unha asociación maravillosa que no conxunto do Estado e aquí en Galicia con Fátima, no Estado con María, en Galicia construen para nós, María, para as mulleres. Así que mira, a que argallamos hoxe aquí, e que somos así, e que non estamos dispostas a non seguir loitando polo que é noso, polo que nos corresponde, polo que tantas mulleres como todas vos fuxedes capaces de lograr. Vos debemos moito, e por eso elas siguen as vosas estelas, e a vos, escritoras, queridas mulleres da cultura. Gracias por estar aquí hoxe, rememorando a todas estas mulleres e a escrita e a cultura, que é o poder máis transformador que existe. Por eso a eles nunca lles gustou que estiveramos na cultura, porque saben que eso cambia, transforma, e non estamos aquí para cambiar e transformar. E as nais e os pais destas nenas que interpretaron maravillosamente a
escrita destas grandes mulleres e tamén a vos. Moitísimas gracias por acompañarnos neste castelo de Soutomaior que hoxe ten voz de muller. Gracias. E para rematar o acto, imos dar a presidenta de Clásicas e Modernas, a Fátima Anllo. Hola, buenas tardes a todas y a todos. Bueno, en primer lugar, quiero disculparme por no hablar en vuestro idioma, en nuestro idioma. Entre otras cosas, bueno, yo lo entiendo. Mi familia, toda mi familia es oriunda de esta tierra, pero yo nací en Madrid y desgraciadamente es una deuda pendiente que tengo, aprender gallego, pero el enorme respeto que siento por esta lengua me hace que hoy no me dirija a vosotros en ella por protegerla. Bueno, realmente me siento absolutamente sobrecogida y casi siento que lo que debería hacer era callar casi, porque creo que todas las que tenían que hablar han hablado. Pero bueno, estoy aquí en representación de Clásicas y Modernas, una asociación para la igualdad de las mujeres en la cultura, que a diferencia de otras organizaciones de mujeres en la cultura, tiene la singularidad de estar integrada por mujeres de todos los ámbitos artísticos, que como hoy se ha visto aquí, tiene mucho sentido, porque unas artes se refuerzan a otras. Pero realmente su corazón está constituida sobre todo por mujeres de la palabra, por escritoras en todas las formas. Este Clásicas y Modernas refleja también un poco este acto que ha tenido aquí lugar, que nos ha permitido ver que hay un hilo en la historia que construye esa voz y de unas mujeres que lucharon por otorgárnosla a nosotros y que gracias a ellas hoy tenemos donde mirarnos y donde construirnos mejor y donde pasar un testigo a niñas como vosotras, que estamos seguras que vais a poder disfrutar de una autonomía para ser lo que vosotros queráis, que ellas no tuvieron, pero que lucharon por conquistarla. Ese Clásicas y Modernas, de las que fueron, de las que son hoy y de las que serán mañana. Quiero dar muy sinceramente las gracias a la Diputación de Pontevedra, tanto a la presidenta como a las personas que integran el área de cultura y que han sido las responsables de poner en marcha, recibir esta iniciativa y ponerla en marcha. Desde luego a las mujeres de Soutomaior y a sus niñas, que le habéis dado voz a estas enormes mujeres de las letras galegas, a las escritoras que estáis aquí y cuya producción estremece realmente, es maravilloso escucharos. También quiero dar las gracias a las actrices que han dado voz a las escritoras, muy especialmente también a Mariana Carballal, nuestra representante en Galicia de Clásicas y Modernas, que ha convertido Galicia en una de las áreas más activas y con mayor proyección en nuestra asociación. Gracias, Mariana. Y a Isabel Blanco,
por tener esta iniciativa de poner en marcha este acto tan maravilloso. El arte es capaz de integrar no solamente y de generar conocimiento desde las emociones y de otros sentimientos, y creo que hoy es un ejemplo de cómo desde el arte, desde la voz, desde la poesía, desde la escritura, desde la música y desde la interpretación somos capaces de comprender el mundo y comprendernos un poco mejor. Gracias a todas. Daros las gracias a todas y decir nombres que no se han dicho y que están aquí. Hay un nombre que ya se ha dicho, pero lo quiero repetir, que es el que ha hecho posible que veamos a estas autoras que están aquí, que las veamos, que es María Lapido. Y hay 10 nombres que han hecho posible que las escuchemos. Y son Silvia Penas, Tero Rodríguez, Mariana Carballal, Isabel Blanco, a actriz, a guapa, non eu. Tero Rodríguez, María Costas, Antela Cid, Isabel Blanco, tamén eu, a non actriz e menos guapa, que foi a miña admirada Emilia Pardo Bazán. E me falta Débora Busuki e Casilda Alfaro. E María Costas, creo que saísen. Esas actrices, o panorama galego, de mulleres actrices galegas, estivo esta tarde dando voz a estas mulleres. E, por suposto, as grazas inmensas a Carmela, porque Carmela xa non é unha colaboradora, Carmela é cómplice, que isto xa é casi delito. E grazas inmensas, porque o equipo de Igualdade da Diputación, a súa xefa de servizo, Lucía Muradas, a Ana, a Lorena, a Blanca, a directora de Cultura, Paula Cabaleiro. Porque todo isto que está aquí, que agora se ve, verdade, é gracias ao traballo delas, a Belén, ao equipo de comunicación, a Portu, e aos chicos que están aí seguindo as órdenes de Belén. Grazas a todos e a todas, e mellor, grazas a todas e a todos. Unha das cousas que máis ilusión me fixo, Carmela, teño que recoñecelo, é que me invite a un castelo unha marquesa. Foi un verdadeiro gusto. Moitísimas grazas. Para todas as nenas e as mulleres de Soutomaior que esta tarde prestaron as súas voces neste acto, imos facerlles un agasallo que será entregado pola presidenta, por Carmela Silva. Que mellor agasallo que os libros escritos por estas autoras, as herdeiras das grandes escritoras. Así que imos entregar eses agasallos. E como non podía ser menos, rematamos este acto coa voz da anfitriona, de María Viñals. Queridas amigas, non marchedes. Quero vos convidar para que quededes comigo e continuar esta velada literaria.
Temos aínda moito traballo por facer e quero aproveitar esta ocasión na que por primeira vez estamos todas xuntas. Agárdovos na pousada.